Gracias, Cambia, por darnos o noso escolar. Sendo amigo tamén fuches mecenas. San Román ofrece honras a ti. A morte xa non te pode elevar. Para nós é cantar a liberdade, aprender do saber nesta escuela, comprender o valor. Porque isto é unha auténtica festa. Para un mestre que non exerce, pero que lle gustan os temas relacionados coa información, coa cultura, coa educación, é unha honra que se me invitase a estar hoxe aquí para, non digo coordinar, ir dando ilación a unha serie de actos que se van a celebrar con motivo de algo tan importante como celebrar que nunha parroquia fai 100 anos se erixise unha escola, a fin de contas, un facho de cultura que foi decisiva para a promoción personal, humana, educativa, en fin, da xente deste lugar. Eu escoitei falar de Vilastrofe, supoño por primeira vez, hai 40 anos, cando aquí se creou un teleclub. E o monitor do teleclub era o mestre de Vilastrofe, José García García, o que tuven a honra de saludar fai un momento, despois de casi 40 anos sin vernos. Daquela coñecíase os monitores, coñecíase polo nome do lugar, e para mí non era José García, era Vilastrofe, porque cando chegaba a calquer xuntanza, eu traballaba con Luis Cordeiro en eses temas da cultura, sabíamos quen era importante no lugar, e o lugar era tamén importante. Vilastrofe estaba no mapa porque tiña un dos teleclubs millores do norte da provincia de Lugo. Pero vimos o que vimos, os 100 anos da escola de Vilastrofe, no concello de Cervo. E un acto como este, un acto de cultura, un acto social, un acto educativo, a fin de contas, hai que empezar con música, unha das artes máis fermosas que os humanos podemos executar e disfrutar. Así que o comenzo é coa música, unha canción titulada 100 anos, que é unha versión con música de Unha noite na Eira do Trigo que fixo Francisco Piñeiro. A música é de Xoan Montes e van a interpretar estes 100 anos José Luis Rodríguez Enríquez, a voz, Albano González, o acordeón, Antón Crego, a guitarra e Félix Basanta baixo. Comenzamos con música tan simbólica como esta que se titula 100 anos. Hai 100 anos aquí nestas terras, uns 100 anos que imos lembrar, para a honra dos nosos vecinos que noutrora foron emigrar, e marchaban de nenos para lonxe e quedaban chorando seus pais. Ai de nós que será sen os fillos, que nos vai a botar unha man, pero eles viran os labregos traballando sempre famentos, sen sustento, que comían os que sempre viviron moi ben.
angoxados por tanta injustiza, emigraron sen pensalo máis, tras o dereito de todos os homens a sentirse máis libres e iguais, e plantaron a loa raíces da fermosa lingua dos seus pais, conseguindo así que a Galicia non tivese fronteira xamais. Manuel Candia viveu convencido que a cultura sería o formento e o sufrimento remataría construíndonos este solar. Dende aquela pasaron 100 anos, seu espírito sigue con nós. O facermos esta homenaxe, resoará con máis forza a súa voz. Honraremos os nosos veciños, se honramos o campo tamén. Arrimemos de xuntos o ombro, impidindo que o deixen morrer. A unión, o esforzo e justiza aplicada en todos os eidos, de seguro nos traería o mellor futuro para Galicia. Francisco Piñeiro fai moitas cousas e fainas ben. E xa non me refiro á organización deste acto, senón refirome especialmente a esta letra que acabamos de escoitar, referente como tiña que ser a emigración, vencellada a tantas iniciativas, que hasta procurou para esta comarca unha arquitectura especial, a arquitectura de indianos dos que podían volver, volvían con suficientes recursos como para poder expresar a súa satisfacción de estar de novo na terra. En fin, unha nova peza de Francisco Piñeiro na honra de Candia, na honra de Vilastrofe, na honra de todos vós e na honra de todos os que se beneficiaron da acción benefactora desta escola. Pero quen vai pronunciarse a continuación, lóxicamente, no nome do Concello de Xentes de Cervo, é a primeira autoridade municipal, Alfonso Villares Bermúdez, destacando pola miña parte pois unha proba de boa cultura política desta terra, que están representados os tres partidos máis importantes numéricamente da nosa xeografía política, que as tres forzas políticas que estén representadas nun acto como ese dicen tamén moito en favor desas forzas e do pobo que as sostén. Alfonso Villares Bermúdez, alcalde de Cervo, para dar a benvida. Sí, moi boas tardes a todos e, como non, moitas gracias por estar aquí. E, desde logo, que hoxe é un día moi emotivo para todos, para os veciños de San Román, por suposto, para os descendentes de Manuel Candia, pero tamén para todos os representantes públicos que hoxe estamos aquí. Porque non todos os días podemos reunirnos para poñer en valor boas accións e homenaxear a boas persoas. Manuel Candia era un home admirable, bondadoso, arriscado, valente, altruista,
E así vemos seguramente todos os que conocemos a súa historia e o que fixo polos veciños de San Román. Un home que marchou da súa terra para facer fortuna e despois de conseguila non deixou de pensar en San Román e no benestar dos seus. Un home humilde que axudaba como fan os filántropos de verdade por un amor incondicional polas persoas e sin buscar reconocementos nin fama. Por suposto que hoxe falamos desta escola, porque foi a súa maior contribución á parroquia de San Román e porque este mes, ademais, cumprironse os 100 anos da súa inauguración. Pero o seu compromiso e o seu afecto polos seus veciños desde a emigración foi continuo e esa non era a primeira vez que os axudaba. Hai un refrán que dice que non hai mal que 100 anos dure, pero eu quero, como non, darlle a volta e dicir algo que podemos comprobar hoxe, que o bon sí que perdura. 100 anos e moitos máis que virán. Ao igual que tamén perdurará esa gratitude que tedes todos vós cara a Manuel Candia, un sentimento que sigue vivo incluso despois de 100 anos. E esa importancia que lle dades a este edificio majestuoso, que foi moito máis que eso. Manuel Candia, con esta escola, fixo posible que centos de nenos da parroquia estudiasen, se formasen polo seu futuro e mellorasen a súa calidade de vida. E que de non ser por este grupo escolar, moitos deles non terían a oportunidade de aprender a ler, a escribir, a sumar, a restar. En definitiva, que non terían a oportunidade de mellorar e de progresar. Por suposto, nós, desde o Concello de Cervo, e seguro que todas as administracións, compartimos con Candia ese objetivo de fomentar unha sociedade de conocemento, de apoiar a educación e de conseguir que sexa para todos sin excepción. Por eso esta homenaxe é tamén unha forma de resaltar o papel da educación na nosa sociedade. Por todo isto queremos que Manuel Candia sexa lembrado sempre polo que foi e polo que hoxe en día sigue significando para San Román. E que quede constancia física dese agradecemento con este monolito que hoxe imos inaugurar e co que sempre teremos presente a Manuel Candia xunto á súa grande obra. Quixen destacar o papel de Candia, por certo, fillo predilecto do Concello de Cervo, porque esta escola foi unha realidade gracias a él, e que podamos celebrar o seu centenario é gracias a él, que a impulsou e que a financiou. Pero, claro está, teño moito que agradecervos a vós, veciños de San Román, e, como non, a Asociación de Veciños e de Montes de San Román, a toda a súa directiva. Primeiro, porque seguides mantendo viva na vosa memoria a Manuel Candia e a importancia que tivo a escola para a parroquia. Organizastedes este acto tan fervoso, con tanto cariño, e notase a vosa gratitude e o voso recordo. Un acto que tamén é unha forma de facer pobo e é unha forma de recuperar a historia de San Román e de que todos nos sintamos orgullosos de como eran os veciños fai un século e tamén de como sodes agora. Pero tamén vos dou as gracias por querer tanto a vosa terra, por ese vínculo tan grande que tedes con San Román e por darlle tanta importancia ao voso, ao igual que facía Manuel Candia, que desde a distancia sempre se acordou do seu San Román natal. Moitísimas gracias a todos. E agora, ainda que indirectamente imos escoitar a voz de Candia a través da súa bisneta, Mariana Candia, bisneta do creador desta escola, fala a continuación. Señoras y señores, don Lito Río González ha tenido la deferencia de solicitarme que dirija algunas palabras en este acto tan emotivo en que se celebra el centenario de la Escuela de San Román de Village-Troce. Como bisnieta del fundador y donante de este grupo escolar, don Manuel Candia y López, es para mí un honor y una inmensa alegría representar a todos los descendientes de don Manuel que viven en la Argentina. Aquel rapaz que con apenas 15 años de edad dejó su terruño natal, para emprender la aventura americana, hacer la América, como se decía por entonces.
Su maleta era ligera y el único capital con que contaba lo constituían sus 2 manos y una voluntad férrea destinada a alcanzar el objetivo. Fue así que la República Argentina, con sus interminables llanuras, acogió a aquel muchacho, como lo hizo con buena parte de la diáspora gallega, que cumplió en aquellas lejanas tierras su sueño de grandeza. Así también, don Manuel fue echando raíces con su trabajo y esfuerzo, y al cabo de algunos años fundó su familia al contraer bodas con doña Lucía Canosa, una criolla hija de padre gallego. Al correr de varios años, este rapaz, que llegara como un humilde inmigrante, llegó a ser un hombre de fortuna que jamás olvidó sus orígenes y sus raíces, que habían quedado sepultadas por siempre en esta tierra querida. Por ese motivo, cuando le fue posible, decidió retribuir, aunque fuera en parte, algo de lo recibido en su niñez, ofreciendo a su tierra natal este magnífico grupo escolar destinado a que todos los niños vecinos pudieran instruirse. Y a la par de ello, su esposa Lucía, junto a la señora de Álvarez, fueron las donantes del cementerio. Por último, y en nombre de la familia Candia, quiero felicitar a todos los organizadores de este homenaje, y en particular a don Lito, que tanto ha trabajado por el respeto y el afecto que ha demostrado hacia nuestro querido abuelo y toda la familia. Congratular a don Francisco Piñeiro por el libro O Valor Donoso que hoy presenta, y a don Juan Buchades por la magnífica escultura que hoy inauguramos. Muchas gracias. Mariana Candia, bisneta de Manuel Candia, naceu na Argentina, ven de Portugal e quixo estar presente no nome da familia nun acto tan entrañable como ese. Por iso, agora que se vai a descubrir o busto de Manuel Candia, obra de Juan Buchades, do gigantesco Juan Buchades de Mondoñedo, o descubrimento van a facer conxuntamente Mariana Candia, bisneta do fundador, e José García, o, para min, Villaestrofe, o último mestre desta historia. Por aquí. Simbólicamente podemos decir que Manuel Candia está na súa casa, volve á súa casa, que é a casa tamén de todos vós. Despois deste acto imos ir ao Polideportivo para continuar as celebracións, pero antes un anaco de música. Ahora, que seña a música o último que sone aquí. E é, de novo, un tema escrito. Gracias, Candia, por darnos o noso escolar. Sendo amigo tamén fuches mecenas. San Román ofrece honras a ti. A morte xa non te pode elevar.
saber nesta escuela, comprender o valor da nosa xente, sempre xuntos para progresar, porque xuntos podemos soñar, porque xuntos podemos triunfar. Gracias, Gambia, por darnos o noso escolar. Non hai prenda nin cartos que nos vaya máis a ilusión e a esperanza de que quedes con nos, queda agora na alma, queda sempre con nos, sempre en nos, sempre en nos. Muchísimas gracias. Gracias, Gambia, por darnos o noso escolar. Sendo amigo tamén fuches mecenas. San Román ofrece honras a ti, a morte xa non te pode elevar. Para nós é cantar a liberdade, aprender